Fin de semana clave na terceira federación. O Boiro recibe o Arteixo en plena loita por coarse na promoción e o Noia visita o Cambados ao que precisa gañar para manter abertas as opcións de permanencia. Os equipos da comarca pensan xa na 31ª xornada da terceira federación, que traerá duelos atractivos e de relevancia para os seus intereses. O Boiro está en plena loita por acceder aos postos de promoción e o Noia, nunha situación de urxencia, precisa puntuar para seguir soñando coa permanencia na categoría. Os boirenses chegan esta xornada no 8º lugar da clasificación, despois de impoñerse no derbi comarcal ao Noia. O conxunto de José Tizón saiu reforzado deste encontro no que gañou por 0-2, triunfo que o mantén a 2 puntos dos postos que dan acceso ao playoff. Este domingo o Boiro regresa ao seu feudo onde se desenvolverá un encontro de altura. O Atlético Arteixo, terceiro, visita a Barraña, despois de superar por 5-1 o Barco. Trátase do equipo máis en forma do campeonato, xa que encadea 5 vitorias seguidas. Un rival que en estes momentos pois nadie querría enfrentarse a eles porque está en situación de playoff, que está clasificado en terceira posición e, bueno, pero o calendario nos coincidiu así, nos temos que enfrentar a eles e vamos intentar pois facer un bo partido para intentar acercarnos canto máis ao playoff, porque estamos a 2 puntos da quinta praza e o objetivo pois é a apurar as últimas oportunidades que temos para intentar meternos en playoff. O Boiro agarda rachar a xeira positiva do Arteixo para rematar a xornada entre os 5 primeiros. Mentres matemáticamente as posibilidades existan, pois nós vamos intentar pelexar en este último tramo, en estes últimos 4 partidos, de intentar conseguir ese premio maior, que sería un premio moi bonito tanto para a afición como para o propio clube como para os propios protagonistas, os xogadores. Entón vamos a facer ou poñer toda a nosa parte para intentar que estes 12 puntos que están en xogo conseguir os máximos posibles e intentar asegurar o play-off. Non era o objetivo principal da tempada, que o objetivo era asegurar a permanencia, pero agora unha vez que xa temos asegurada, pois intentar conseguir ese premio a maiores. Boiro Arteixo mídense o domingo a partir das 6 da tarde en Barraña. O Noia chega esta xornada nunha situación límite, xa que é 17º e ten a zona de permanencia a 7 puntos, despois de caer no derbi ante o Boiro. Os blancos teñen que puntuar para seguir soñando coa súa continuidade na categoría, xa que ademais este domingo enfróntanse a un rival directo, o Suben Cambados. Os da Rías Baixas son 15º ao ter 26 puntos e veñen de perder por 0-2 co Vilalbés. O Noia deberá xogar un dos seus mellores partidos, non conceder ocasións e ser eficaz cara a portería rival para sacar algo positivo deste encontro. Partido que se vivirá o domingo ás 5:30 da tarde en Burgáns. E tamén é unha xornada importante na preferente. O Puebla, sétimo, pode coarse neste final de temporada en playoff se vence os seus encontros e pinchan os seus rivais. Agora mesmo está 6 puntos por debaixo dos postos de promoción, pero esta fin de semana ten un duelo de altura ante o Betanzos. Os de Chofri superaron na derradeira xornada o Maniños e agora recibe o terceiro mellor equipo do Grupo 1. O Betanzos encadea 3 triunfos, o máis recente que conseguiu logo de superar pola mínima o Burela. Quedan 4 partidos por disputarse, 12 puntos están en xogo e o Dumbría precisa sumar para confirmar a súa permanencia na categoría. E o 10º e ten 34, 5 de vantaxe co descenso ao caer goleado na súa visita ao Negreira. Este domingo recibe o Lalín, o líder do grupo, polo que non o terá doado para deixar os 3 puntos no Conco. Os do Deza encabezan en solitario a táboa e chegan en boa dinámica tras vencer o Narón por 4-1. O Conco abrirá as súas portas o domingo a partir das 4:30 da tarde para coller este duelo entre Dumbría e Lalín. E o Cidade de Ribeira está nunha situación un pouco peor cos da Costa da Morte. Os branquiazuis conseguiron a pasada xornada un empate ante o Pol, que os mantén no 14º lugar, fora do descenso, pero só con 2 puntos de marxe con el. Por iso é imperativo gañar ou ao menos puntuar na súa visita ao Paio Saco. O seu rival acariña a permanencia matemática, pero vende perder córdenes, polo que os ribeirenses precisan amosar a súa mellor versión para sacar algo positivo da Porta Santa. O partido celebrarase o domingo ás 5 da tarde.